Un submarino estadounidense torpedea e afunde unha fragata iraniana no Índico. É unha das imaxes deste quinto día de ofensiva no que continúa a escalada en Oriente Próximo. Irak quedou ás escuras e o goberno norteamericano pediu aos seus cidadáns que evacúen a zona. 22 españois conseguiron sair de Irán a través de Azerbaiyán. O secretario do Tesouro norteamericano acusa a España de xogar con vidas estadounidenses. Pouco despois, a voceira da Casa Branca retruca e anuncia un acordo de cooperación militar entre os dous países. O goberno español desmentiuno categóricamente minutos despois. Segundo Álvarez, a postura do executivo de Sánchez non cambiou respecto da ofensiva sobre Irán. Galicia defende en Bruxelas que se manteñan os fondos europeos pro agro e a pesca. O presidente da Xunta reclama un maior protagonismo para as comunidades á hora de deseñar e xestionar eses fondos. Alfonso Rueda interveu no Comité Europeo das Rexións en calidade de presidente da delegación española. Hoxe chegámonos a unha profesión que está a piques de extinguirse. Falamos dos porteiros de edificio. Viven no propio bloque e son os encargados de controlar quen entra e quen sae, de xestionar a correspondencia ou de sacar o lixo. Os poucos que quedan viven a profesión con romanticismo. Comezamos, boas noites. Estados Unidos abre unha guerra naval contra Irán. Un submarino norteamericano atacou este mércores unha fragata iraniana en augas internacionais do Océano Índico. É o primeiro afundimento dun buque inimigo cun torpedo desde a Segunda Guerra Mundial. Hai máis de 80 falecidos. Son as imaxes que difundiu o Departamento de Guerra dos Estados Unidos do momento en que o submarino torpedeou o barco da Armada iraniana con 180 militares a bordo preto das costas de Sri Lanka. Unha operación insólita desde a Segunda Guerra Mundial, coa que o goberno estadounidense asegura que minguou de maneira importante a forza naval do país. America is winning. América está gañando, dixo o secretario de Defensa de Trump, tras anunciar que nas próximas horas prevén controlar o espacio aéreo iraniano. En paralelo, a aviación israelí lanzou este mércores o ataque máis forte sobre Teherán desde que se iniciou o conflito. Asegura que destruiu as principais infraestruturas de seguridade iranianas. A cifra de falecidos supera xa o millar desde o pasado sábado. O exército hebreo di que identificou varios ataques coordinados desde Irán e o Líbano sobre o seu territorio. Ademais, o réxime dos ayatolás continúa lanzando mísiles contra obxectivos norteamericanos nos países do Golfo Pérsico, como Kuwait, Emiratos Árabes, Qatar ou Arabia Saudita. Os sistemas de defensa da OTAN interceptaron este mércores un mísil balístico no espazo aéreo de Turquía, que todo apunta o exército do Irán dirixía cara á base da Alianza Atlántica, na provincia turca de Adana. Irán conta ca axuda da milicia xiita de Hezbollah dende o Líbano, que esta tarde anunciou combates directos corpo a corpo co exército israelí. Beirut, Marcos Méndez. Sí, Hezbollah anunciou esta tarde que os seus milicianos están xa a loitar directamente, corpo a corpo, con soldados israelíes en solo libanés, na zona de Hain, que está a pouco máis de hora e media de aquí de Beirut. Isto é un salto cualitativo nesta guerra total, como a chaman os xiís. Está previsto que arestora o seu líder fale a todo o país, e todo isto no día no que Israel intensificou os seus ataques contra o Líbano, incluído a un barrio cristiá de aquí de Beirut, o que consideran aquí un aviso a todo o país das intencións israelíes. Levamos xa unhas cantas coberturas neste país e temos que dicir que nin sequera durante a guerra de 2024, con ataques diarios a Beirut, notáramos tanta preocupación e mesmo podemos dicir que medo entre a poboación local. Na esfera política do conflito foi unha tarde de declaracións cruzadas entre os Estados Unidos e España. O secretario do Tesouro norteamericano Scott Bessent chegou a acusar a España de poñer en risco a vida dos estadounidenses ou non permitirlles usar as súas bases. A tensión rebaixouse horas despois desde a Casa Branca, desde onde aseguraron que España chegara a un acordo para colaborar co exército dos Estados Unidos. Pouco despois, o goberno desmentía tal cooperación. A primeira reacción desde os Estados Unidos chegaba en forma de reproche. Nunha entrevista no canal norteamericano CNBC, o secretario do Tesouro estadounidense acusaba a España de ser unha aproveitada dentro da OTAN e de actuar de xeito terrible co país norteamericano. Scott Bessent chegou a dicir que España pon en risco a vida dos estadounidenses ao non permitirlles utilizar as súas bases no noso país para atacar obxectivos iranianos.
Anything that slows down our ability to engage and prosecute this war in the fastest, most effective manner puts American lives at risk. The Spanish put American lives at risk. Coas palabras de Scott Bessent aínda resoando, desde a Casa Branca rebaixaban a tensión. A súa voceira, Caroline Leavitt, chegaba a asegurar que España e os Estados Unidos chegaran nas últimas horas a un acordo para colaborar militarmente. With respect to Spain, I think they heard the president's message yesterday loud and clear, and it's my understanding over the past several hours they've agreed to cooperate with the US military. A versión da voceira foi negada polo goberno. O ministro de Exteriores, José Manuel Álvarez, desmintiu nunha entrevista na cadena SER que España vai a colaborar militarmente. Os países da nosa contorna respaldan os Estados Unidos. Washington utiliza as bases militares dos países comunitarios e conta co apoio dos tres grandes, Francia, Alemanha e o Reino Unido. Nesa fronte aliada tamén están outros 8 estados europeos que acordaron con Francia reforzar o paraugas nuclear contra Irán. España queda fora. O presidente do goberno insiste en que conta co apoio de socios europeos, aínda que non precisa cales son, e di non ter medo á ameaza do embargo comercial dos Estados Unidos. La posición del Gobierno de España se resume en 4 palabras: no a la guerra. Sánchez defende a súa postura fronte ás críticas de Donald Trump. Ingenuo es creer que practicar un seguidismo ciego y servil es una forma de liderar. Pide que rematen as hostilidades en Oriente Próximo canto antes e que se opte pola diplomacia. No vamos a ser cómplices de algo que es malo para el mundo y que también es contrario a nuestros valores e intereses, simplemente por el miedo a las represalias de alguno. Aínda así, o Goberno estuda xa un paquete de medidas económicas. Tenemos que estar preparados, tal y como dicen los promotores, para la posibilidad de que esta sea una guerra larga, con numerosas bajas y, por tanto, con consecuencias graves también a escala global en términos económicos. A nivel internacional, vamos a trabajar con nuestros aliados europeos en una respuesta coordinada. Insiste en que a súa política internacional é coherente, que defende o mesmo neste conflito que no de Ucraína e Gaza. Unha postura que deixa soa a España, pero que os socios de goberno aplauden. Non así o PP, que acusa o presidente de pôr en risco a seguridade do noso país por unha manobra electoral. Os populares amosan preocupación polos intereses económicos do país. Sumar pecha filas co socio da coalición. España es un país soberano y es un país de paz. Por tanto, no aceptamos chantajes ni lecciones de nadie. Díaz convocou os axentes sociais para falar de posibles medidas a implementar se recrúa o conflito en Oriente Próximo. Dende Podemos piden ao goberno ir máis alá. Que sea coherente. Hoy no a la guerra es cerrar inmediatamente las bases de Rota y de Morón. Pero o goberno descarta o seu peche. Si insiste en que Estados Unidos non as usará para operacións en Irán. Pola súa parte, o PP pide que se preserve a relación cos norteamericanos. No podemos quedarnos solos, no podemos quedarnos aislados. Y el señor Sánchez no puede utilizar sus necesidades políticas para ir contra la seguridad de España. O líder popular acusa ao presidente de prexudicar España por electoralismo. Ademais, o PP pediu a comparecencia urxente de Pedro Sánchez no Congreso en relación coas decisións que está adoptando o goberno. O foco está tamén nos españois atrapados en Oriente Próximo. Xa aterrou en Oman o avión militar español con capacidade para 300 persoas que esta mañá saíra de Torrexón para proceder á evacuación deses cidadáns. O Ministerio de Exteriores confirmou que un grupo de 22 españois conseguiron sair esta tarde de Irán por terra a través da fronteira con Azerbaiyán. Acaban de cruzar la frontera entre Irán y Azerbaiyán 22 compatriotas residentes en Irán que se encuentran ya a salvo en Azerbaiyán, desde donde van a proseguir viaje a Madrid, vía Bakú, Estambul y España, donde llegarán previsiblemente mañana. Máis asuntos do día. O presidente da Xunta defende en Bruxelas que se manteñan os fondos europeos para a agricultura, a pesca e a cohesión e que sigan, ademais, xestionados polas rexións no presuposto que está deseñando a Comisión para os próximos 7 anos. Seguindo o Comité Europeo, estivo Ana Carpintero.
Alfonso Rueda, en calidade de presidente da delegación española, trouxo a este Comité das Rexións a chamada Declaración Galicia, na que as comunidades rexeitan que se rebaixen eses fondos e piden ademais que as comunidades participen no deseño e xestión dos programas de cohesión da política agraria e da política pesqueira. O presidente da Xunta entende que o contexto internacional exixe investimentos en seguridade e defensa, pero engade iso non pode ir en perxuízo da modernización das infraestructuras, da industria e das necesidades dos gandeiros e dos traballadores do mar galegos. Alfonso Rueda presume da experiencia de Galicia e das demais rexións na xestión eficaz dos fondos para pedir que se manteñan os presupostos para a cohesión e o modelo descentralizado. Non nos vale a nós e tampouco lle vale ao Goberno de España, según ten manifestado públicamente, un sistema onde sexan os Estados nacionais os que reciban todos os fondos e decidan despois como se teñen que distribuir. Reclamación tamén dun fondo específico para a política agraria común no período 2028-2034. Unha PAC forte, con fondos diferenciados, un enfoque regional e con menos burocracia. Reivindicamos o traballo dos nosos agricultores e gandeiros que aseguran a soberanía alimentaria da Unión Europea. Rueda levou ademais a Bruxelas as demandas da primeira potencia regional pesqueira da Unión, que é Galicia. Reivindico tamén un fondo específico para a pesca. Estamos francamente preocupados pola perda de competitividade e polo peligro de competencia que estamos vendo respecto a terceiros países fora da Unión Europea que traballan con moitos menos garantías mentras os nosos pescadores cada vez se exixen máis cousas. O Goberno galego continúa adiante co seu obxectivo de construir 10.000 vivendas públicas con vistas ao ano 2030. En Arteixo, a Xunta vai investir 2,5 millóns de euros en levantar 160 vivendas no novo barrio da Baiuca. A conselleira Ángeles Vázquez concretou que sairá a licitación en 2027 e as obras comezarán en 2028. Ana Pontón mantivo hoxe unha reunión co vicepresidente da Comisión Europea responsable de fondos e reformas, Raffaele Fitto. A portavoz nacional do BNG defendeu o incremento nos fondos dedicados ao sector primario. Pediu non aumentar os fondos dedicados á defensa e descentralizar a xestión dos fondos europeos. Vexo receptividade a estas propostas e nos vamos a seguir traballando tanto desde a posición que ten aquí a nosa eurodeputada como tamén desde o propio Parlamento galego, porque nos parece que é importante que a voz de Galiza se escoite e que nos fagamos valer. Un traballador de 65 anos morreu esta tarde ao caer desde unha escaleira de 1,5 metro de altura ao chan mentres traballaba nunha vivenda con outro operario en Sanguiñeda, no concello pontevedrés de Mos. A autopsia a revelar se a morte a produciu a caída ou algún malestar previo. Sen carné, borracha, drogada e espetada nunha medianeira. Así acabou unha condutora apenas horas despois de suspender o exame de conducir. Suspendeu o carné de conducir pola mañá e unha de dúas, ou moito lle afectou ou pouco lle importou, porque colleu o coche dun familiar á tarde e a correr. Cando quixo entrar na rotonda do Sin, un dos accesos á autoestrada, freou na medianeira, aínda menos mal. Hai xente que conduce sin carné e a verdade que a xente non ten moita conciencia da perigosidade que pode ter eso para un mismo e para os demais tamén. Primeira infracción de 3, a segunda positivo en alcohol. Cuadriplicaba a tasa. O sea, é unha auténtica barbaridade onde non estás en absoluto en condicións de poder conducir. E a maiores cocaína, tremenda viaxe. É un cóctel que se dá habitualmente. De feito, antes, fai anos, o que máis había eran tasas de alcoholemia e agora está se vendo moito outro tipo de sustancias, de xente que consume hachís, gente que consume cocaína. É a causa máis extendida de perda de puntos. Nos cursos de recuperación botan as mans á cabeza co que lles chega ali. Temos descansos de 15 minutos e o mellor chegas a primeira hora e tes os alumnos pois ben, como teñen que estar, e nesos 15 minutos, cando chegan de volta, madre mía, hai algún que chega que xa non é capaz casi nin de subir as escaleiras. Casos que teñen o permiso retirado por haber cometido algunha infracción e veñen a facer o exame moitas veces no seu vehículo. Son delitos graves, no caso da muller de Ferrol que non chega aos 40 anos, delito penal. A espera da decisión da xustiza podería quedar inhabilitada para conducir durante un tempo, antes incluso de colgar o L. Outra cousa é que lle importe.
En Santander segue a busca da moza desaparecida pola rotura dunha pasarela da praia de El Bocal. A Policía Xudicial xa está investigando as causas do colapso desa estrutura de madeira creada pola demarcación de costas. Outros 5 corpos foran xa localizados onte martes canda a única supervivente da traxedia. Todos son estudantes con idades entre os 19 e os 22 anos. O Concello de Santander e o Goberno de Cantabria decretaron 2 días de loito oficial. E vexan o narcozulo que atoparon as forzas de seguridade nunha praia de Marbella. Os narcos agochaban unha tonelada de cocaína neste enorme buraco escavado na terra. Noutro operativo localizaron 25 armas de fogo, algunhas de guerra utilizadas para protexer esta cocaína. E detiveron 4 persoas que pretendían roubarlle a droga a outro grupo, o que se coñece como un emborco. Centos de persoas achegáronse hoxe á Casa de Galicia de Madrid para darlle o derradeiro adeus a Fernando Ónega. A palabra mestre foi unha das máis utilizadas polos xornalistas que se achegaron ata a Capela Ardente por onde tamén pasaron o presidente do Goberno e a raíña Leticia. Era o comunicador a quen se quería parecer nos anos 90 unha estudante de xornalismo, hoxe raíña. Es una manera de reconocer una profesión, el periodismo, un medio, la radio, e a un profesional artesano, que es Fernando Ónega. A coroa enviada polo rei emérito subliñaba a relevancia que Ónega acadou como gran cronista da transición. Ha pasado por todos los medios de comunicación, en todos los cuales ha dejado un sello de gran calidad periodística y de esa voluntad de concordia. En el trabajo de otras muchas personas, yo percibo a mi alrededor pues que hay muchos elementos que seguramente si no hubiera existido Fernando Ónega no estarían ahí, ¿no? Es la cara del periodismo sensato, del periodismo responsable. Da igual la ideología política, todo el mundo le tenía muchísimo respeto. Pola Capela Ardente pasaron os 2 últimos presidentes do Goberno. Que ha permitido comprender, ¿no?, a muchos ciudadanos y ciudadanas lo que sucedía, ¿no?, desde una mirada honesta, siempre cada uno con su perspectiva, con su opinión, pero desde una mirada honesta de la actualidad. Lo ha sido todo. Yo creo que no hay nada por donde no haya pasado Fernando Ónega como presentador de televisión, como jefe de Suárez, autor del famoso Puedo prometer y prometo, escritor de libros, un extraordinario periodista. Sentido común, rigor, sosego ou independencia foron algúns dos rasgos máis oídos na despedida deste lucense de Pol, onde hoxe se decretaron 2 días de loito oficial. Poden pensar as máquinas? É unha pregunta do físico Senén Barro, ex-reitor da Universidade de Santiago, desde o título do seu novo libro. Catedrático de Ciencias da Computación, Barro fainos esta e moitas outras sobre realidades que xa están na vida cotiá, no ensaio que publica Alvarellos Editora, presentado esta tarde en Santiago. O seu propósito é divulgar o seu coñecemento de xeito entretido para todos os que estean interesados neste novo mundo de máquinas intelixentes. E hoxe coñecemos cales son as obras finalistas da 30ª edición dos Premios María Casares. E precisamente a estas horas os finalistas están celebrando as nominacións nun evento. As obras de teatro que reuniron maior número de candidaturas son a montaxe Reconversión de Ibuprofeno Teatro con 11 candidaturas, o espectáculo A Serie Coplen do Centro Dramático Galego con 10 e Tromso da compañía Morra o Conto que opta a 7 galardóns. A gala desta edición terá lugar o 8 de abril no Teatro Rosalía de Castro da cidade da Coruña. Xa o notarían, a masa de aire africano que pasa por Galicia deixou unha tarde marcada pola calixe. Co paso das horas, os ceos foron quedando máis toldados e amarelentos e a calidade do aire volveu ser mala en toda Galicia. A Xunta reactivou o protocolo pola mala calidade do aire e recomendou limitar as actividades e o exercicio ao aire libre. Excepto por ese efecto da calixe, os ceos estiveron despexados esta tarde con temperaturas primaverais, pero ollo porque mañá xa cambia o conto. Contanos, Xoel. Sí, a de este mércores está sendo unha xornada marcada polo bo tempo e tamén polas temperaturas prácticamente primaverais. Por iso, moitos galegos hoxe decidiron sair ás rúas para dar un paseo ou sentar nunha terraza. E iso que desta hora as temperaturas xa baixaron, pero o certo é que durante gran parte desta xornada os termómetros se situaron alrededor dos 20 graus, por exemplo, aquí en Pontevedra, tamén noutras cidades como Lugo ou Ourense. De feito, na cidade das Burgas, os termómetros chegaron a marcar os 23 graus. Situación que vai cambiar a partir de mañá,
mañá compre volver sacar os paraugas porque entra unha nova fronte que vai deixar precipitacións persistentes e localmente treboentas na metade norte, acompañadas tamén de avisos en todo o litoral de nivel amarelo e laranxa por ondas e por mar de vento, avisos que se van repetir tamén no interior por choivas e por vento. Precisamente as altas temperaturas das últimas xornadas deixan-nos imaxes que nos fan sentir máis preto da primavera, como é a floración das árbores. Estampas cheas de cor, como as que nos envía unha espectadora desde o Parque de María Luisa en Sevilla, onde as flores das laranxeiras e as violetas dos xacarandás e xasmíns enchen de cor e tamén de olor os xardíns. Imaxes moi fermosas. Días de sol e de temperaturas suaves que temos tanta ansia de aproveitar están a ser tamén xornadas de moita faena para os agricultores. Teñen que estirar as horas e avanzar nos traballos que quedaron atrasados tras un inverno de temporais. Levamos un inverno moi cómodo na casa, o problema é que agora ven todo xunto. Todo o que antes tiñamos que facer en 2 meses, ahora parece que hai que facelo en 15 días. Miguel é un dos 135 socios da cooperativa Orsal de Cambados que hoxe apura a poñer os pementos, pero aínda hai zonas do invernadeiro que se resenten do exceso de auga. Aquí é que estaba moi enchoupado, de feito nacía agua para arriba, pasáronse os ganchos a casi todo o invernadero, aquí unha parte grande quedou sin traballar, e agora a ofresala e a preparala, como estaba moi apelmazada e tal, pois quedan así estes terróns que non valen para plantar así directamente como estamos plantando co picopato. Que no mes de xaneiro e febreiro, pois sobre todo febreiro, tivemos complicacións para reunir superficie, pois eso, porque invernadeiros voaron, que estaban encharcados. Entonces, bueno, aí a mediados de marzo, abril, imos ter escasez en canto a cultivos que son agora de época de verán, cultivos de verán, como a xudía, como o pemento que estamos aquí plantando, vamos un mes de retraso casi, e bueno, eu creo que ainda estamos a tempo. Repolo, espinaca, leituga son produtos que comezan a ir saindo. Tamén hai traballo nas viñas. Estes xa empezan a abrir. Non é o caso de Manuel, pero a moitos chegoulles o tempo de atar sen acabar a poda. Por aí que van atrasadas, están sin podar aínda. Que tempo sería o ideal a partir de agora para atar? Sol. Non fai falta que chova máis. Cando foi a última vez que entraron nun edificio con porteiro? Cada vez quedan menos, un oficio que se enfronta a un futuro incerto, o da súa propia continuidade. Na Coruña, Torrercón pasa por ostentar o título de ser o edificio máis alto de Galicia e segue a contar con servizo de portería. Antonio é, desde hai 17 anos, o seu conserxe. As miñas funcións son chegar aquí todos os días pola mañá, é unha revisión de sala de caldeiras, sala de bombas, garajes, facer unha revisión general, dun día para outro a ver se hai algún cambio, e empezar a facer un pouco de limpieza. Da profesión destaca a relación de confianza que se xera coa veciñanza. No caso deste edificio, polas circunstancias que ten, a veces tens que aparecer aquí nunha casa ao mellor ás 3 da mañá. Dese mesmo vínculo fala Javier, quen traballa como porteiro do terceiro edificio máis alto da Coruña. Nel residen 80 familias. Eu sempre estou ao tanto de tomar nota, de conocer a xente que ven nova. Unha vez que xa están instalados, xa forman parte, digamos, da familia do edificio. Javier vive no propio edificio e dos poucos, cada vez son menos, pero eles reivindican o seu labor. O preciso eu creo que é que rebenta unha tubería e non é unha gota, senón que isto é unha catarata, así de claro. Debería de haber máis porteiros, porque tamén hai que darse conta de que eu estou aquí e para os vecinos tamén é unha seguridade. Profesionais que se resisten a ver desaparecer un oficio de seu. O ballet máis representado da historia foi un fracaso na súa estrea. 4 de marzo de 1877, Teatro Bolshoi de Moscova. Tchaikovsky presenta en sociedade o Lago dos Cisnes. Nin público nin expertos entenderon a complexidade da música e as críticas foron feroces. Tamén os bailaríns criticaron entón a obra. Aínda hoxe moitos consideran que este ballet é o máis difícil de executar pola exigencia técnica, a resistencia física que require e a particular musicalidade. O pobre Tchaikovsky morreu sen saber que finalmente sería un éxito e que case 150 anos despois seguiría nos teatros de todo o mundo. Estamos, sen dúbida, ante unha obra mestra universal e a peza máis influente do ballet. Feliz noite, ata mañá.